Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos ca información hoxe, martes, día 20 do mes de maio, na radio e na televisión municipal de Cerceda. E imos a falar de novo da Festa Social da Terceira Idade, donde as 700 persoas aproximadamente que ali se congregaron pois tiveron unha xornada especial. Seguiremos vendo reportaxe. Recordamos que esta fin de semana hai o torneo de fútbol base Concello de Cerceda, donde haberá máis de 50 equipos en 2 días disputando o campeonato. Falaremos dos campamentos de verán, que a partir da semana que ven xa abre o plazo para anotarse, de unha andaina polo tramo do bello Camiño de Santiago que atravesa en Crobas. Falaremos delo, tamén como da Poseidon Race, esa proba de obstáculos que será a última fin de semana deste mes de maio, de unha nova veciña centenaria que temos aquí en Cerceda, que imos a felicitar, e tamén das axudas á natalidade que volvaron a convocarse, da renovación do DNI, porque mañán 21 de maio todos aqueles que solicitaron a cita teñen que ir a renovar o DNI. Lembramos que o Concello dispón de unha oficina de rexistro clave e falaremos da homenaxe ao cura don Albino Verdía. Por último, en canto tempo, para mañán seguiremos con tempo anticiclónico, donde seguiremos tamén con temperaturas agradables, algo de nubes e o sol podería aparecer máis pola tarde. Como vimos contando dende a xornada de onte, a Festa Social da Terceira Idade, a festa do pasado sábado, 17 de maio, que ademais coincidiu co Día das Letras Galegas, volveu a batir un récord no que se refire á Polideportiva de Limeixa, donde, dende que ali se fai, se chegou por primeira vez aos 700 veciños. Lembren que máis aló, máis atrás, incluso no recinto do Parque Acuático, chegáronse a congregar unhas 1000 persoas, pero en este caso, na Polideportiva de Limeixa, era todo un récord, 700 persoas, 700 veciños que se congregaron ali para disfrutar desa xornada organizada polo Concello, unha festa na súa honra, adicada aos maiores de Cerceda, donde tiveron un gran xantar, tiveron música, diversión e socialización ata ben entrada á tarde. Unha festa na que tiveron, insistimos, un xantar, houbo música e ali nós tamén estivemos. E imos a escoitar hoxe, no día de hoxe, pois a reportaxe que elaboraba os nosos compañeiros Marisol Rodríguez e Manuel Eiris, en este caso coa concelleira de Benestar, Catrina Queijo, pero tamén falamos con Carmen, que é a encargada de que todo o xantar e a comida saíse ben. Isto cada vez vai a máis, non? Sí, empezamos, bueno, é verdad que eu empecé co tema de despois da pandemia, co cal empezamos pouquiño a pouco, a xente tiña moita gana de socializar, pero ainda había moita outra pois que tiña medo e non salía. Pero ano tras ano estamos recuperando, a xente cada vez máis animada. E nada, este ano vamos en 710 persoas. O aumento, aumento de personas, de xente que acuda a esta Festa Social de Cerceda cada ano máis. É increíble, porque como siga isto así... Sí, dentro de pouco non nos vai a coller a xente aquí, pero ao final o importante é que a xente se anime, porque xente xubilada sí que hai, co cal isto non deixa de ser unha festa en homenaxe ao traballo ao largo dunha vida, co cal para nós é un honor ter a xente aquí que queira vir, que socialice, que bote unha tarde agradable en compañía dos veciños e veciñas. E bueno, e o menú deste ano vai a ser similar ao do ano anterior, por exemplo? Sí, fixemos un pequeno cambio o ano pasado, vimos que gustara bastante, polo que este ano repetimos o mismo, xamón, pulpo a fartar, carne asada e logo tarta de milhoja. Entonces fixemos un pequeno cambio aí no tema do que é o queixo con membrillo, que era tradicional, pero nada, moi ben aceptado pola xente, que outro ano máis penso que lles vai a gustar. Tamén este ano, concelleira, igualmente cos anteriores, haberá un agasallo para a muller máis maior e o home máis maior, non? Sí, este ano repetimos o mismo, a muller e o home máis maior da festa social, que non é a do Concello, vamos a entregarlle un agasallo a cada un deles.
Bueno, vostede como concelleira de Benestar aquí no Concello de Cerceda, ver toda esta xente hoxe aquí en día, hoxe aquí en esta festa será unha satisfacción para vostede, non? Moi grande, é unha satisfacción moi grande. Xente que vexo moi a miúdo polo Concello, outros vexo nas excursións, e outros en outros moitos eventos que facemos aquí en Cerceda, e para min é un placer velos hoxe aquí celebrando a súa propia festa, porque ao final non deixa de ser en honor ao seu traballo ao largo da vida, co cal, para min moi agradable. A disfrutar vostede tamén desta festa, desta nova edición da Festa Social en Cerceda, e bueno, e cada día isto que vai máis en aumento, cada ano. Cada ano, esperemos que sí, que cada vez se animen máis, que ao final isto non quere decir que seamos máis maiores, sino que xa temos unha edad da jubilación, de poder empezar a disfrutar a vida, co cal espero que os anteriores tamén a disfruten. Pero esta xente que leva traballando ano tras ano, pois que se anime, porque ao final esta festa é para eles. Carmen, moitísimo traballo, non? E ademais, agora xa que empezou a xente a comer cortando o pulpo. Sí, moito, moito. Iso dá moito que facer. Bueno, a que hora empezaron? Ás 9, xa estábamos aquí. E bueno, xa se ve a práctica, non? Como cortan o pulpo, ten que ser con moita rapidez e, bueno, Home, sí. Non é de hoxe. Non é o de hoxe solamente, é de atrás xa. Bueno, e cantas racións de pulpo, ou cantos kilos de pulpo? 400 por aí. 400. E de carne, porque vai a ser carne asada tamén. Sí, hai bastantes tamén, moitos kilos dela, Moitos. Moitos. E patatas asadas. Tamén. Moito traballo, pero bueno, aquí é moita xente traballando, non? Ten que ser moita xente traballando para atender a tanta xente, non? Hombre, senón non damos, en camareros e nós ten que traballar a cociña, porque traballo o comedor, non? Cantos camareros hai hoxe aquí atendendo? Aproximadamente, 18. 18. En cociña, aquí na cociña? 16 por aí. 16. E fan falta, verdad? Ben, senón non damos sacado comida para diante. Toda esa xente que falamos aí con ela di que lles encanta a comida, que está riquísima. Bueno, pois é o mellor que lle guste. Nós facémolo para que lle guste. Ben, pois cambiamos totalmente de tema para falarlles agora o torneo de fútbol base, porque o Concello de Cerceda organiza esta fin de semana que ven, os 2 días, sábado e domingo, unha nova edición do torneo fútbol base Concello de Cerceda, que se celebrará o sábado 24 e domingo 25 de maio nas instalacións deportivas do Roxo. Este torneo, lembren, xa se está consolidando como unha das máis destacadas do deporte base en toda a comarca e faino con un importante crecemento respecto ao ano pasado, donde houbo alrededor de 40 equipos. Este ano amplíase a 52 equipos en 2 días. Tamén se amplían as categorías nas que se vai a disputar este campeonato. Que implica 52 equipos? Pois mover ao redor total dos 2 días de 1000 nenos e nenas, e ademais elo conleva tamén que os seus familiares, amigos, avós que se acheguen a miralos poden masificar tamén toda esa zona do Roxo con unha festa do deporte. Decirlles que todos aqueles que queiran, amantes do fútbol, do deporte e das actividades que se fan no noso concello, que sepan que tanto sábado como domingo teñen o torneo de fútbol base do Concello de Cerceda. Mais temas, falamos do campamento de verán, porque o Concello de Cerceda, como todos os anos, organiza campamentos de verán. En este caso organiza 2 campamentos de verán, un na Silva e outro en Cerceda para nenos escolarizados ata os 14 anos. Se ofertan varias quendas, en este caso serían 5 quendas, irían dende o 23 de xuño, na primeira quenda, ata a última quenda, que xa sería no mes de agosto, do 5 de agosto ao 19 de agosto. Decir que o horario das quendas son de 9 da mañán a 2 da tarde, de luns a venres, a gas festivos. Tamén existe a posibilidade de un horario ampliado, que sería de 8 da mañán a 3 da tarde. O precio por quenda é de 50 euros, no caso de que desexaran o horario ampliado, sería de 70 euros. No caso de que queiran horario ampliado, dependerían de que houvese un mínimo de solicitudes. Decir que os irmáns na mesma quenda pagarían 30 euros. E como todos os anos van a realizar actividades como xogos ao aire libre,
deportivos, manualidades, visitas ao parque acuático, cociña e terán tamén merenda a media mañá. En Cerceda se celebrarán no Centro Cívico e na Polideportiva Municipal, mentras que na Silva será no local social e no Colexio Celso Emilio Ferreiro. O plazo para inscribirse abre o luns 2 de xuño. Luns 2 de xuño é cando abre, o plazo estará aberto ata o 16 de xuño, e que inscribirse no rexistro do Concello de Cerceda a partir do 2 de xuño. Agora falámosles de unha andaina polo tramo do vello Camiño de Santiago que atravesa a parroquia de Encrobas. A Asociación de Veciños e Veciñas Encrobas Viva organiza o próximo sábado, 25 de maio, este sábado que ven, unha andaina aberta a todo o público co obxectivo de poñer en valor o vello Camiño de Santiago, o seu paso pola parroquia de Encrobas en Cerceda, e ademais tamén facer unha actividade saudable. Esta actividade dará comenzo ás 10:30 da mañán, con saída da igrexa de Sumio, no concello de Carral, e rematará no lugar do Vidual, en Encrobas, tras un percorrido aproximado de 8 kilómetros. Vais a habilitar un servicio de autobús gratuito con saída dende o Vidual, en Encrobas, ás 10:30 da mañá. A organización facilitará información, ubicacións e logística adicional a través do WhatsApp. As persoas inscritas en este caso, as persoas inscritas son as que van a recibir evidentemente esas comunicacións por WhatsApp, polo que é necesario a inscripción, é obrigatorio. Poden inscribirse ata o día 21 de maio, é dicir, teñen de prazo ata mañán para poder inscribirse mediante un formulario que dispoñerán nas redes sociais da Asociación de Veciños Encrobas Viva. Esta iniciativa conta coa colaboración do Concello de Cerceda e enmárcase no proceso de recuperación e difusión do vello Camiño de Santiago, unha ruta baseada en trazados históricos documentados na cartografía antigua. O seu paso por Encrobas. O itinerario destaca polo seu notable valor patrimonial e paisaxístico, ofrecendo unha experiencia enriquecedora tanto dende o punto de vista cultural como ambiental. Recoméndanse ás persoas participantes o uso de calzado axeitado, así como levar agua e froita para este traxecto. A Asociación de Veciñas e Veciños Encrobas Viva anima a calquera persoa interesada a participar nesta actividade, concebida como un espacio de encontro, de descubrimento e posta en valor do territorio. Se trata, lembren, como xa insistimos, nunha ruta de sendeirismo que é unha andaina que organiza esta asociación e que atravesa o vai polo vello Camiño de Santiago, que atravesa a parroquia de Encrobas, a Asociación de Veciños e Veciñas Encrobas Viva. Ahora ímonos a outro asunto, a falarlles de a proba Poseidon Race. Esta proba de obstáculos, da que vimos xa falando nos últimos 4 anos, se organiza este ano o día 31 de maio, sábado 31 de maio, no recinto do Parque Acuático e do Acevedo. E será a 4ª edición, donde ademais este ano conta como novedade ás 11:30 da mañán o primeiro Cross Poseidon Race, unha carreira solidaria de 5 km pola zona do Parque Acuático, donde o 100% do recadado será para doar á Asociación de Esclerosis Múltiple da Coruña. O precio para participar nesta carreira de 5 km é de 10 euros. A Poseidon Race xa é considerada como unha das probas máis completas e exixentes de Europa nesta categoría, na élite. Dende os seus comenzos xa foi un éxito de participación ata chegar a día de hoxe con prácticamente 1000 deportistas anotados. Veñen os campeóns de España, algúns campeóns de Europa e outro do resto do mundo. Cambiamos de tema para felicitar agora a unha nova centenaria en Cerceda. O pasado 17 de maio, sábado, Día das Letras Galegas, a nosa veciña María Josefa Fraga Pallas cumplía 100 anos. Vive na parroquia de Rodís, en Tasende, coa súa filla. Achegáronse a felicitala e agasallala cun ramo de flores a Concellera de Benestar Social, Catrina Queijo, e Concelleiro de Obras, Francisco Boquete, a que felicitaron personalmente, e dende aquí, dende a Radio e Televisión de Cerceda, tamén felicitamos a María Josefa Fraga Pallas polos seus 100 anos. Mais temas, agora falamos das axudas á natalidade.
Concello de Cerceda volveu a convocar as axudas ao fomento da natalidade e asentamento poboacional para esta anualidade 2025. Unha subvención, unha axuda que ten por obxectivo establecer unhas bases para axudas económicas a familias do Concello de Cerceda co obxectivo de impulsar estrategias para fomentar o aumento de poboación. As axudas que se otorgan son de unha subvención directa de 300 euros. Poden ser beneficiarias as persoas, proxenitores, no seu caso tamén acolledores de menores nacidos, adoptados ou acollidos entre o 1 de novembro do pasado ano e o 30 de outubro deste ano 2025. Todos aqueles que naceran ao longo deste tempo, do 1 de novembro ata o próximo 30 de outubro, lembre, nacemento, acollemento ou adopción, poden solicitar esta axuda. É unha axuda, insistimos, de 300 euros. O plazo de solicitudes xa abriu e vai estar aberto ata o 30 de novembro. Poden solicitalas na planta baixa do Concello no rexistro ou na sede electrónica, na web municipal www.cerceda.org. Na xornada de mañán, día 21 de maio, unha unidade móvil, en este caso, sí, unha unidade móvil da Policía Nacional vai estar aquí en Cerceda co seu equipo para renovar o DNI e tamén, como novedade, aqueles que se anotaron o pasaporte. Pois ben, todos aqueles que pediron cita para renovar o DNI, que sepan que mañán no auditorio municipal é cando veñen o equipo para renovar o DNI ou tamén o pasaporte. Todos aqueles que teñan cita, lembren, mañán é o día no que teñen que renovar o seu DNI ou o seu pasaporte. O Concello de Cerceda ten, dende xa farei prácticamente un ano, unha oficina de rexistro clave para aqueles que queiran solicitar as credenciais digitais para facer trámites coa administración. Falamos, por exemplo, da clave PIN, clave permanente ou clave móvil. A obtención desta certificación clave se realiza de xeito presencial no Concello de Cerceda, nunha oficina na Casa Consistorial, sin ter que achegarse fora do Concello, por exemplo, a Coruña. Calquera persoa que así o desexe pode obter de xeito presencial, insistimos, a identificación clave necesaria para acceder a servicios digitais a través especialmente das relacións coa administración. Hai que achegarse ao Concello, un empregado público verificará a identidade mediante a presentación do DNI e tamén de un número de teléfono móvil donde vai achegar esa mensaxe SMS de benvida ao Concello. Recordamos que o sábado día 31 deste mes de maio, un grupo de veciños do Concello dos arredores organiza unha homenaxe o cura don Albino Verdía, que é o cura de Queixas de Cerceda, de Encrobas, de Meirama de Lesta e de Mercurín. O acto vai a comenzar cunha misa a 1:30 na igrexa de Santa María de Queixas para despois celebrar un xantar ás 2 da tarde na zona do aparcamento, ao lado da igrexa. Hai que anotarse para o xantar aqueles que queiran, un xantar a base de entrantes, pulpo e carne con postre. E tamén no precio inclúyese un agasallo a don Albino. O precio de 40 euros para os adultos e nenos de 20 euros. A partir das 4:30 da tarde actuarán as pandereteiras de Encrobas e o grupo de música tradicional galego San Martiño de Cerceda. En canto tempo, mañán mércores manterémonos co predominio das altas presións con circulación do noroeste, polo tanto teremos unha mañán con néboas en puntos do interior e ceus anubrados na comarcas do litoral norte. Decir que logo, a medida que transcurra a xornada e canto máis ao sur da comunidade, os ceus estarán máis despexados. As temperaturas non terán cambios significativos, seguirán sendo agradables e o vento soprará moderado do norte que irá aumentando co avance do día. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe. Mañán voltamos. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eiris e na redacción e quen lles falou Manuel Ángel Villa. Escuten da xornada, moi boas tardes. Adeus.